Bueno, boas tardes. Hoxe facemos unha rolda de prensa especial con motivo dun partido moi importante da base. Tamén, pois, bueno, en un lugar pois acolledor para nós e que estamos moi contentos e orgullosos de estar aquí, ¿no? O noso patrocinador principal en Garza, na sede de Garza. Entonces, para un partido especial quixemos ter tamén este detalle, ¿no? Agradecerles desta forma o apoio que nos dan durante as últimas tempadas, non? De sempre, vamos. Entonces, pois eso, agradecerle moitísimo a Santi Garza, que está aquí tamén con nós, o seu apoio, bueno, tamén que vexa el como patrocinador e como patrocinadores e todo o mundo que, bueno, a base da Unión Deportiva Ourense, aunque o que se ve máis no día a día é o primeiro equipa, pois a base tamén progresa. E a base, como sempre dixemos, aí están os feitos, pois é o máis importante para o noso club, non? A nosa filosofía de que estes rapaces teñen que ser o futuro do noso, non? Os xogadores de Ourense que algún día pois que poidan xogar no primeiro equipo. Entonces, bueno, este sábado temos un partido moi importante onde os juvenís pois xoganse o ascenso á Liga Galega, non? Eso, aparte de eso, pois tamén o campeonato. Gañando Santa Teresita, pois conseguiránse estes dous obxectivos que xa digo son importantísimos para que cada vez estemos máis cerca, un escalón máis arriba, para poder atraer a máis xogadores, a máis futuro pro Ourense, non? E pro noso club. Entonces, por eso digo, é importantísimo. Bueno, nada máis, agradecerlle moitísimo a Santi, ahora de iso hai tamén que dea unhas palabras, agradecerlle eso, recibir noso aquí e sobre todo o apoio que nos está brindando todas estas tempadas para que o futuro sexa posible. Tamén despois falará un momentiño, preguntaré deso que irades Diego Cousa, o noso capitán, que está hoxe con nós tamén, o capitán do juvenil, que, bueno, eso xa digo, invitar a todo o ourensanismo. Sabemos que é un partido que vai ser bonito, ademais eles merece a pena velo xogar, xogan moi ben sempre, tratan de xogar sempre o balón, é unha filosofía que tamén teñen de xogo, eso é moi importante para nós. Entonces, convocar a todo o ourensanismo, a toda a nosa xente, a entrada é de balde, é gratuita, entonces, pois, convocar a toda a xente nos Remedios, no campo de fútbol dos Remedios, este sábado ás 7 da tarde. Xa digo, se se gaña, pois será un éxito do club. Para moitos sí que sempre ven o primeiro equipo, pero para nós como directiva e a xente que estamos aí, atreveríame a decir que tan ou máis importante que o posible ascenso do primeiro equipo, porque é algo que queda aí para o futuro e que nos vai dar moitísimas posibilidades de futuro. Bueno, sin nada máis, lle paso a palabra a Santi. Gracias, Modesto. Nada, dar una bienvenida, bienvenidos a nuestra casa, a Garza Promoción, que es vuestra casa también, que es la casa de toda la Unión Deportiva Ourense y toda la UDO, y nada más que manifestar el agradecimiento tanto a Modesto como a toda la UDO, pues, por haber contado con nosotros para formar parte de este proyecto tan bonito y que se está viendo que cuando las cosas se hacen bien y cuando las cosas se toman con cariño y con interés, pues funcionan. Y no hay nada más que ver que no solo cómo está funcionando la UDO pues a nivel del equipo, digamos, el equipo de primera, sino que también en lo que son las categorías base, pues las cosas funcionan y los resultados se están viendo. Decir que contéis con nosotros siempre que esté en nuestra mano y en la medida de lo posible, pues seguir con este proyecto, que creo que es muy bonito y muy interesante para una ciudad como Ourense. Y nada más, animar a todos los orensanos a que este fin de semana se animen a acercarse a ver el partido y animar a estos chavales que creo que se tienen merecido que no solo el ascenso, sino que la gente los anime porque sé que están trabajando y que esta posibilidad de ascenso es fruto de un esfuerzo importante por parte de la UDO y por parte de todos los chavales de la UDO. Nada más que eso. Bueno, Diego, primeiro de nada, como chega o equipo a esta cita tan importante, a falta de 3 xornadas, esa posibilidade xa de concretar o ascenso? Chegamos moi motivados despois de unha temporada loitando polo ascenso, pero tampouco hai que meternos tanta presión. Tamén temos outros 2 partidos e se non se logra neste, podemos lograr nos que quedan. Unha temporada, a verdade, que prácticamente inmaculada, unha fase principal de grupos moi boa, na que competistes moi ben, na que quedastes arriba, e agora que se pode culminar precisamente co esa guinda de ascender a Galega, de ter un equipo máis na Liga Galega, en competir entre as mellores canteras de Galicia. Sí,
creo que, a ver, o vamos a facer, o ascenso está aí, pero tiñamos equipo para estar noutra categoría. Dase que estamos en provincial, pero se non deixamos estar en gallega e vamos a competir igual arriba, o nacional, vai te saber. E a verdade é que tamén moi importante, imagino, para vos o tema do primeiro equipo. Estades entrando, outro día en Monterrey vimos a 6 futbolistas do xuvenil xogando co primeiro plantel, e se imagino que é unha porta que se vos abre tamén e que vos incita tamén a eso, a mellorar e a seguir crecendo. Si, o noso soño é estar aí, un xogador que empeza desde pequeno, estar, no meu caso, no Orense, chegar a xogar nos outros. Por eso que toda a xente que está entrando, os meus compañeros que acaban de empezar, que teñen que loitar día a día por estar aí. Que se sinto xogar no Couto? Síntese unha gran ilusión por lograr ese objetivo e por estar aí, que non é fácil, que é fruto de moito traballo. Este ano, ademais, tivestes a oportunidade dunha nova cidade deportiva, o Colexio Miraflores, para adestrar, para xogar. Que tal esos avances? Moi bons, Miraflores estamos moito mellor que nos fixamos, a verdade. Hai unhas instalacións moi boas. A xente toda, estamos aquí, estamos moi bem. E de cara ao partido contra o Santa Teresita deste sábado, que esperades un pouco do rival, que marcha aí tamén en cuarta posición, ten opcións de pelexar tamén ese play-off de ascenso a Galega? Que esperades do rival? Que vos dixo o adestrador Agustín? Creo que o rival vai ser motivado tamén, porque todos os equipos que xogan contra nós son nos podemos confiar. Mellor local este partido que no seguinte, pero non vai ser fácil nos rival. Parece que vai haber unha masiva afluencia de aficionados para ver o equipo. Xa houve nos últimos 2 partidos, nos últimos 2 compromisos ligueiros. O Orensanismo moveuse tamén co xuvenil. Que lle dirías a esa xente que vai acudir ao sábado? Pois que veñen a animar, que vamos dar un gran espectáculo, porque facemos fútbol, onde xogamos con outros equipos, poden xogar ao pelotazo, se pode dicir, nos intentamos facer fútbol de toque, que veñen a animarnos, que seguro que saber E como a capitán do equipo, como ves os teus compañeiros? Os meus compañeiros están moi motivados, con unha gran ilusión por o objetivo, por o ascenso, e creo que vamos dar todo para facelo xa este sábado, e estamos moi contentos por lo que podemos lograr, e somos